A borrasca Herminia cébase especialmente coas comarcas de Muros e Noia e do Barbanza. En Noia o forte vento provocou o desprendemento de varias pranchas da cuberta da piscina municipal que obrigou a pechar esas instalacións. Na Pobra houbo que suspender as clases en 2 centros educativos. Nas nosas comarcas da provincia de Pontevedra, entre tanto, as olladas están postas nos ríos, en especial no Umia o seu paso por Caldas, un río que xa bota por fora en Ribadumia, provocando enchentes na contorna de Cabanelas. Nas comarcas de Caldas, o Salnés e Pontevedra, e as cousas, o temporal deixouse notar con forza, con numerosas incidencias, pero de escasa gravidade. Que tal, saudos? De contado, imos cos efectos de Herminia sobre as Rías Baixas, pero antes outras novas. 20 persoas formanse no novo obradoiro de emprego dual Ulla Umia. Trátase dunha acción formativa impulsada polo Concello de Valga e a que tamén están asociadas Portas e Moraña. O alumnado recibirá formación ao tempo que desempeñan un traballo remunerado en actividades forestais e de carpintaría e moble. O BNG celebrou esta pasada fin de semana en Rianxo o seu acto nacional coincidindo co 75 Cabodano de Castelao. A voceira nacional do bloque volveu reivindicar a figura e o pensamento do insigne galeguista. Ana Pontón avanzou que levarán este martes ao Pleno do Parlamento unha iniciativa para que o rianxeiro sexa recoñecido como o primeiro presidente de Galicia. Pontevedra aínda está nunha nube despois do éxito arrasador da gala dos Premios Feroz. A cidade deixou o listón ben alto despois da súa estrea como sede desta importante cita do audiovisual español, evento que tamén deixou a súa pegada na capital pontevedresa. Por exemplo, a organización pechou ao redor de 1.300 pernoctacións na fin de semana na cidade. Despois facemos balance do que deu de si a noite e achegámonos ata a alfombra vermella. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos polos efectos do temporal Herminia. A borrasca Herminia deixou numerosas incidencias na comarca de Muros e Noia. O forte vento provocou o desprendemento de varias pranchas da cuberta da piscina municipal que obrigou a pechar a instalación. Tamén derrubaba parte dun cruceiro na parroquia de Barro. Aínda que as precipitacións foron tamén importantes, o forte vento foi o protagonista do paso da borrasca Herminia pola comarca de Muros Noia. Moito aire, é que onte era moita chuvia, pero era moitísimo aire, moito. Daba a sensación como que se levara a casa, madre mía. Home, pois os efectos notanse, claro que se notan, aínda que non saias fora. E bueno, porque te impide, pois eso, precisamente facer unha vida un pouco máis normal. Na casa notase moita chuvia, moito aire, moitos tronos esta mañán. Como mostra o estado en que quedou a cuberta da piscina municipal despois de que o temporal arrancase varias pranchas da cuberta metálica. Esta incidencia obrigou a pechar a instalación coas consecuentes molestias para os usuarios, pero afortunadamente non causou danos persoais. Estamos en piscina, non sabemos hasta cando, eso importa. Levou o techo da piscina e todo o demais. Entón, fixo moito mal. No que na piscina non 2 farolas que caíron tamén e pouco máis. A pasada noite o temporal deixaba tamén outra incidencia importante en Noia. Na parroquia de Barro o vento tirou parte do cruceiro da Eiroa que quedou feito anacos. Trátase dun elemento patrimonial con máis dun século de historia. Data de 1879, pero xa foi obxecto dunha remodelación en 2001, cando un coche colidiu contra o piar do cruceiro e acabou tamén por derrubalo. Para evitar novas incidencias, o Concello de Noia, ao igual que moitos outros en Galicia, decretou o peche dos parques e zonas perigosas. Desaconsellase tamén achegarse á costa, posto que todo o litoral da provincia permanece en alerta vermella, coa flota amarrada e ondas que poden chegar ata os 10 metros de altura.
Tamén o Barbanza está a rexistrar numerosas incidencias ao paso desta borrasca. O IES Pobra e o Colexio Pilar Maestu Sierra, da mesma localidade, víronse obrigados a suspender as clases nesta xornada. No primeiro, os alumnos non chegaron a acudir ao centro tras o desprendemento dunhas pranchas de pladur nun dos corredores. O Colexio de Cadreche resultou tamén afectado caer sobre a zona de acceso ao recinto varias pranchas desprendidas da cuberta da grada do campo de fútbol. O suceso produciuse xa en horario lectivo, polo que a dirección do centro deu aviso ás familias para que recolleran os alumnos coa fin de minimizar os riscos. A previsión nos dous centros educativos é que as clases se retomen este martes con normalidade, aínda que a decisión dependerá finalmente da Consellería de Educación. Nas comarcas da provincia de Pontevedra, Herminia tamén se deixou notar con forza, pero sen incidencias de gravidade. Árbores caídas, colectores do lixo emborcados, bolsas de auga e pequenos desprendementos foron a tónica habitual nas últimas horas. O que máis preocupa é a evolución dos ríos, en especial a situación do Umia ao seu paso polo concello de Caldas. Caldas estivo hoxe en vilo ante a evolución do Umia ao seu paso pola vila. As fortes chuvias rexistradas dende a tarde deste pasado domingo tradúcense nunha importante acumulación de auga no encoro da Baxe. Xa onte foi preciso comezar a laminar auga co obxectivo de non abrir as súas comportas, o que provocaría enchentes na vila. Esta mañá esta era a imaxe que captaban as cámaras de Canal Rías Baixas do leito do Umia ao seu paso polo centro urbano de Caldas. Esta outra imaxe é da mesma hora e do mesmo río do Umia, pero xa a altura de Ribadumia. Así espertaba hoxe a contorna de Cabanelas. De novo, como acontece sempre ante fenómenos meteorolóxicos como o que nos afecta estes días, as instalacións do Club de Piragüismo están completamente anegadas. O mesmo acontece nesta zona en multitude de terreos e viñedos sen que haxa constancia de vivendas afectadas. Outro dos lugares onde os efectos do temporal tamén son visibles é Navarosa, en Barro. A estampa que presentaba esta mañá daba para foto e para chegarse ata a beira das fervenzas a gozar desta fermosa imaxe. O conto era ben distinto horas antes, cando a auga cubría absolutamente todo o seu paso por este espazo natural, como podemos ver neste vídeo difundido polo Concello. Este episodio adverso, así as cousas, deixan numerosas incidencias nas comarcas do Salnés, Caldas e Pontevedra, pero de escasa consideración. O máis salientable en Sanxenxo, onde caeu parte do muro do Colexio Abrente. Do resto, árbores caídas, colectores do lixo emborcados, bolsas de auga e pequenos desprendementos que foron a tónica habitual nas últimas horas. É o caso de Pontevedra, onde gravamos escenas como estas que están a ver. Dende o Concello indican que o peor do temporal rexistrouse este pasado domingo á tarde, momento no que houbo o maior número de incidencias, aínda que a maioría leves. A máis grave foi a caída de dúas bicicletas que estaban nunha terraza de Loureiro Crespo e que voaron co vento, caendo en riba dun coche. Tamén caeu sobre dous vehículos unha árbore no aparcadoiro do Montecelo. No mar, entretanto, situación tamén complicada, así apertaba o vento e a ondaxe hoxe en carril. Toda a costa galega mantense en alerta vermella ata este martes ao mediodía, con ondas que están a superar os 8 metros de altitude. A Consellería de Medio Ambiente ven de enviar un requerimento á demarcación de costas en Galicia para solucionar de xeito inmediato os vertidos que se veñen rexistrando dende hai semanas na zona da Ribeiriña, no concello da Pobra. Ademais de proceder á contención da contaminación para evitar que siga a afectar a Ría da Arousa, a Dirección Xeral de Calidade Ambiental pide que nun prazo máximo de 3 meses se presente unha proposta de investigación para coñecer o estado do chan no que se levaron a cabo as obras de rexeneración do litoral e retirada dos depósitos de hidrocarburos. Segundo un informe de Costas, xa no 2022, cando se executaron os traballos, detectáronse filtracións na base do muro.
20 persoas formanse no novo obradoiro de emprego dual Ulla Umia. Trátase dunha acción formativa impulsada polo Concello de Valga e a que tamén están asociados Portas e Moraña. Esta iniciativa recibiu unha axuda da Xunta de preto de 412.000 euros no marco da convocatoria de 2024. O alumnado recibirá formación ao tempo que desempeñan un traballo remunerado que se centrará en actividades auxiliares en conservación e mellora de montes e en repoboacións forestais e tratamentos silvícolas. Por outra banda, afondarán en traballos de carpintaría e moble, aplicacións de vernices e lacas en elementos de carpintaría e moble e mecanizado de madeira derivados. Esta mañá tivo lugar o lanzamento desta acción formativa coa directora xeral de Formación e Cualificación pro Emprego e os alcaldes dos 3 municipios implicados. Cunha nova veintena de participantes que estades hoxe aquí e que ides facer uso desta fórmula que nos apostamos moito por ela desde a Xunta de Galicia, que é formación cun traballo remunerado e que está en beneficio tamén, esos resultados en beneficio da contorna, dos veciños e das veciñas. Esta nova edición deste obradoiro, como se ven de dicir aquí, pois apostaredes por formación en traballos forestais e de carpintería e que está mirando tamén nas necesidades específicas do mercado laboral destas localidades. Dentro deste obradoiro do emprego está previsto a formación, como vindes facendo xa, dende que se iniciou o obradoiro, e aí esperamos, polo menos eso é as previsións, de que vos formedes para que ter a posibilidad de incorporarvos ao traballo a estas profesións que non tendes experiencia e que, polo tanto, debera de servirvos para esa formación e, posteriormente, un posto de traballo en unha empresa. Carlos Cimadevila foi reelixido presidente da Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza. Á volta da publicidade, máis detalles. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas, que os médicos de atención primaria poidan prescribir cultura aos pacientes para mellorar a súa saúde mental e emocional a través da arte. É a proposta na que se basea o protocolo asinado esta mañá entre o Museo de Pontevedra e a Xerencia da Área Sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Trátase dunha aposta que xa funciona noutros lugares como Londres, París ou Melbourne. Vamos a pôr a disposición toda a disponibilidade de entradas, de talleres, nun primeiro intre do Museo de Pontevedra e despois o vamos a facer máis extensivo. E a Xerencia do Sergas o que ten primeiro que dar coñecemento aos seus médicos de familia e ás súas asistentes sociais, que probablemente sean as persoas que mellor coñecen as necesidades dos pacientes, e despois son os propios médicos os que, sabendo semanalmente toda a disponibilidade, os que van entender, e aquí quero que quede clara que a autonomía do médico é o que vai saber se precisa ou se lle vai ben ir a un concerto de música clásica, ir a unha actividade cultural ou non, e o médico que vai ter é un arma máis para poder prescribir esta actividade cultural si entende que é beneficiosa para o paciente. Este programa, esta propuesta que me hace llegar Rafa, va un poco encaminada a paliar que los pacientes, muchos no tengan ni siquiera que acabar en el psiquiatra o que algunos de ellos puedan tener, y no digo que esto sea malo, sino que evidentemente la prevención primaria forma parte de nuestra forma de trabajar, sobre todo desde atención primaria, ¿no? Con este programa, o Museo e a Área Sanitaria buscan mellorar a calidade de vida dos pacientes mediante o uso de visitas culturais, obradoiros artísticos e outras actividades organizadas no museo. Unha ferramenta terapéutica que, aseguran, pode integrarse nos tratamentos tradicionais de atención primaria para reducir os niveis de tensión, ansiedade ou de depresión. Patoloxías todas elas que rexistraron un importante incremento despois da pandemia da COVID-19.
O proxecto organizarase en 5 fases. Na primeira, formarase os profesionais de atención primaria e especialistas en saúde mental sobre o valor terapéutico da cultura. Na segunda, avaliarase inicialmente, realizaránse unha diagnose dos pacientes seleccionados. A terceira fase correspóndese coa implementación do programa piloto a través de visitas guiadas, talleres artísticos ou eventos culturais. Na cuarta fase, medirase o seu impacto na saúde dos pacientes e na quinta, o remate do programa piloto, o Sergas elaborará un informe para avaliar a viabilidade da súa expansión. De feito, dende a Deputación non desbotan ampliálo a entidades deportivas ou empresas privadas organizadoras de eventos. O BNG celebrou esta fin de semana en Rianxo o seu acto nacional coincidindo co 75 cabo dano de Castelao. A voceira nacional volveu reivindicar a figura e o pensamento do insigne galeguista. Ana Pontón avanzou que levarán este martes ao Pleno do Parlamento Galego unha iniciativa para que o rianxeiro sexa recoñecido como o primeiro presidente de Galicia. Como é costume, o Bloque Nacionalista Galego celebrou en Rianxo o seu acto nacional en homenaxe a Castelao, cando se cumpre o seu 75 cabo dano. Nun ateigado auditorio con militantes e simpatizantes da formación frentista, a voceira nacional Ana Pontón volveu a reivindicar o rianxeiro como a figura central do nacionalismo. Na súa intervención anunciou a proposta que o seu grupo levará este martes ao Pleno do Parlamento para que o autor do Sempre en Galiza sexa recoñecido como o primeiro presidente de Galicia. Na nosa historia contemporánea, ninguén ten unha folla de servizo tan extraordinaria. Toda a súa vida e obra constitúen un inmenso legado político e cultural que é preciso administrar e divulgar, facendo que os seus ideais se fagan realidade na Galiza de hoxe. E como mostra dese recoñecemento e tamén para facer xustiza, imos levar ao próximo Pleno do Parlamento de Galiza o vindeiro martes que se recoñeza de maneira legal e oficial a verdade que Castelao foi o primeiro presidente de Galiza. Un recoñecemento que debe ter carácter oficial e legal, porque está históricamente xustificado, porque é reparar tamén a nosa memoria histórica e colectiva e porque este feito debe significar un orgullo para as nosas institucións e para o noso pobo. Tras o acto político no auditorio, a homenaxe continuou posteriormente no Paseo da Ribeira, coa tradicional ofrenda floral ante o busto do histórico galeguista, baixo os acordes do himno do antigo Reino de Galicia. Carlos Cimadevila foi reelixido presidente da Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza. Así o decidiron os membros da entidade na Asamblea Xeral celebrada esta fin de semana no Ateneo Valle Inclán. Cimadevila, mestre xubilado de Xeografía e Historia, seguirá á fronte da comisión durante 2 anos máis, nun cargo que ocupa dende o 2023. Tamén repite Néstor Sieira como secretario, mentres as caras novas son Rocío Yáñez, estudiante de Socioloxía, que substitúe a Francisco Regenjo nesta nova etapa da comisión. Pontevedra aínda está nunha nube despois do éxito arrasador da gala dos Premios Feroz do pasado sábado. A cidade deixou o listón ben alto despois da súa estrea como sede desta importante cita do audiovisual español, evento que tamén deixou a súa pegada na capital pontevedresa. Por exemplo, a organización pechou ao redor de 1.300 pernoctacións na fin de semana na cidade. 2 días despois da súa estrea como sede da gala dos Premios Feroz, Pontevedra aínda non se recupera da resaca do éxito da cita. Que estamos aínda despois da gala do sábado nunha nube, non? Porque os Premios Feroz e a súa gala, desde logo, foron un éxito sen ningún tipo de paliativos. Vivimos unha noite divertida e reivindicativa, e unha noite na que o nome de Pontevedra sonou e foi visto e compartido por milleiros de persoas, non? Durante toda a fin de semana fomos á capital do cinema. Unha diagnose que comparten os organizadores. Para a Asociación de Informadores Cinematográficos de España, a gala pontevedresa cumpriu expectativas. Os mellores pronósticos cumpríronse, estamos super felices e contentas desta edición en Pontevedra, da acollida da cidade ha sido espectacular
diría que sen precedentes, estamos moi felices. Segundo os organizadores, a gala do recinto feiral asistiron máis de 1.100 persoas, as que hai que sumar outros tantos veciños que seguiron o evento polas pantallas instaladas no auditorio e no salón de actos do Pazo da Cultura. Pero a pegada dos Feroz foi máis aló. Non en van, a organización pechou 1.100 pernoctacións na cidade, as que habería que sumar outras 200 contratadas por fora. Neste caso, por exemplo, vai haber moitísimos prescriptores, porque estuveron aquí moita xente, quedou encantado. Había algunha xente que non estuvera nunca en Pontevedra e se quedou alucinada da cidade, non? Todos, en fin, da gastronomía, do trato da xente. O sábado pola mañán foi espectacular. Tralo éxito desta primeira edición pontevedresa, tanto o Concello como a Asociación de Informadores Cinematográficos de España xa pensan no ano 2026. O igual que nesta ocasión, a cita pechará precedida dunha intensa programación que fará que toda a cidade respire premios Feroz moito antes do día da gala. Foi o sábado cando a alfombra vermella despregouse no recinto feiral. A cidade vestiuse de gala para recibir a todas as estrelas que acudiron á cita desta entrega dos premios Feroz. Antes de entrar, todos destacaron. Os rostros máis coñecidos do cinema e da televisión españolas pasearon por Pontevedra esta fin de semana. He estado de vacaciones rodando ya en unos premios, o sea que muy contenta de la celebración que vamos a tener esta noche. Me parece que es una ciudad donde hay que hacer cosas muy grandes y hacer un premio como los Feroz aquí pues es maravilloso. El casco antiguo es que es un cuento de hadas, o sea, es precioso. Lo bueno es que hemos venido un día antes para poder aprovechar mejor el tiempo, incluso por la noche, incluso llovía un poquito y era precioso. Da mucho gusto estar en una ciudad así, sobre todo alguien como yo, que se mueve en silla de ruedas, en una ciudad adaptada. Pues mira, estoy muy contenta porque mi padre es de Pontevedra. Mi padre es de Pontevedra y toda la familia por parte paterna es de aquí. Esta mañana hemos dado un paseo, la ciudad es preciosa y nada, y lo disfruto un montón. Y mañana también. Es que me encanta Galicia, estoy súper unida a la gente gallega, o sea, todo mi entorno es gallego. Me ha sorprendido muchísimo la reacción de la gente en la calle, lo cariñosos que han sido y lo que les gusta, bueno, o sea, el apoyo que nos han dado, ¿no? Y yo estoy feliz porque es una tierra que yo amo. Lo único que ayer salí y no debería haber salido, porque no sé. Dicen que la lluvia, que no sé qué, pero yo ayer quemé las calles de Pontevedra. Mi televisión, mi ficción televisiva es gallega, o sea, y que me quieran dando por la calle, tía, que es que hoy ha sido precioso por la calle la gente. Algúns chegaron directos para a gala do sábado, pero moitos outros decidiron aproveitar a oportunidade de gozar dos encantos da cidade. Os máis repetidos, a gastronomía e os propios pontevedreses. Comida, he comido un pulpo y bueno, un marisco espectacular. Me deja el pelo y la piel estupenda, me encanta la humedad. Viví en Boiro, o sea que soy... Neno, ¿qué dices? Soy de la zona, ¿sabes? No escucho otra cosa desde que llego, lo bien que se come, o lo bien que se está comiendo, lo bonita es Pontevedra, la ciudad. Y he alucinado en la gente, la acogida, súper simpática, maravillosa, o sea, súper bien. La comida. Oh my God, qué bueno. Estaba todo tierno, buenísimo. Yo voy a comer una mariscada y hoy hemos hecho un tour turístico por la ciudad de 2 horas con una guía que ha sido increíble. A gala dos premios Feroz foi a excusa perfecta para chegarse ata Galicia. Moitos confesaban na alfombra vermella que era a súa primeira vez en Pontevedra. Sois, o sea, de verdad, sois cariñosísimas. Cariños, de verdad. Yo veraneé este verano en Aldán y buena gente, ¿eh? Sois buena gente. Lluvia, chispea, sol, granizo y... Bueno, nada, pues estamos ahí como adaptándonos todos, o sea, nada es predecible en Pontevedra. Que realmente es una ciudad pensada para que las personas caminen y creo que tendríamos que aprender todos de Pontevedra. Me parece fatal, te imaginas, no, encantada. Es la primera vez que vengo, me estaba encantando y he comido fenomenal. A mí el casco antiguo me ha encantado, sí, ¿verdad? Ha sido un descubrimiento increíble, precioso. A mí las camelias de los sí, es que es una preciosidad. Sí, qué curioso, y los naranjos, ¿no? Sí, y la estatua del loro. Pontevedra es maravilloso y de hecho lo he dicho en el Instagram, Pontevedra, qué bonita eres. Tampouco faltaron a súa cita cos galardóns outros famosos que sí xogaban na casa. Son mis primeros Feroz, entonces es muy fuerte que sea en mi casa, ¿sabes? Estoy muy contenta, mucha ilusión. Pontevedra es la ciudad perfecta para celebrar los Feroz, porque ya lo sabemos todos, ¿no? Es la capital del mundo. Y de que se ponga también a Galicia en un lugar, pues bueno, de exposición, porque creo que se están haciendo proyectos chulísimos aquí. Yo estoy felicísima porque soy gallega y porque además creo que es súper importante democratizar la cultura y que la cultura llegue a todas partes. Hoy paseo por las calles y es tan bonito esto, o sea, de verdad que
Quero decir, yo juego en casa. O que quedou claro é que Pontevedra non decepcionou e conquistou os asistentes a esta gala feroz, que celebraron a decisión de levar estes premios máis aló de Madrid. Pues somos muchísima gente, ¿no? Que no venimos de las grandes ciudades como Madrid o Barcelona, y entonces pues bueno, hay que llevar la cultura. Está muy bien que se descentralicen las cosas. Que está muy bien que este tipo de premios nacionales no los tenga que acoger solo Madrid y Barcelona. Y el ir viajando por toda España me parece que le da, los premios los hace más de todo el mundo. Me encanta, pero no por la gastronomía, ni porque es precioso, porque el casco antiguo es precioso, la ría, todo eso, sino por salir un pouco de Madrid. Pontevedra repetirá como anfitrioa dos Feroz o vindeiro ano, unha nova oportunidade para demostrar que a cidade está preparada para acoller calquera evento que se propoña. Ademais dos convidados á gala, máis dun milleiro de persoas puideron seguir o evento en directo dende o propio Pazo da Cultura. Tanto o auditorio como o salón de actos foron habilitados con pantallas xigantes para que non se perderan nada. Antes de entrar, os pontevedreses amosaban o seu orgullo por converterse na sede dos Premios Feroz. Pois porque nunca vin a unha gala deste tipo e parecíame interesante para ver que pasa. Una riqueza para Pontevedra y fueron estupendos todas las proyecciones, bueno, un éxito total. Le auguro a esto. El año que viene repetimos y espero que sea tan estupendo como hoy. Fenomenal traballo por parte deles, aparte aquí somos un pobo ali olvidado, nin Vigo, Coruña, Madrid, Barcelona, pareceme estupendo. Gozar do mellor do cine das series españolas aquí en Galiza e disfrutalo, vamos, vendo os actores, as actrices, os produtores, directoras, de todo. Me parece unha oportunidad maravillosa para Pontevedra, para la hostelería, para los hoteles, para todo y además para nosotros mismos culturalmente. O sea, me parece un evento estupendo. Me he vestido incluso de evento. Así que moi bien. Parece unha maravilla porque realmente é un evento único na cidade e o audiovisual temos lo que potenciar, entón que estén aquí os famosos e que traian moitas máis películas e proxectos audiovisuais para a xente de aquí tamén e a disfrutar da experiencia. Ver moita xente, ter unha oportunidade de coñecer a xente que só coñecemos da tele, das series e que son, non sei, eu se pola mañá vin a Screed e estiven a punto de decirlle María, como se fora da familia. Maravilloso que podamos disfrutar de este evento tan bueno, ¿no? Y bueno, es una grandeza para Pontevedra. Veño coas miñas compañeras de clase, Alba, Ágata e Laura, e fixemos unhas entrevistas para o podcast O Boio Feroz, así que nos invitaron. Bueno, deixamos los Feroz, pero seguimos en Pontevedra porque volve o programa de ocio nocturno máis antigo do Estado. Do 31 de xaneiro ao 29 de marzo regresa a edición número 26 de Noites Abertas, a proposta de ocio alternativo para a mocidade pontevedresa. Este ano a programación inclúe máis dun cento de actividades diferentes dirixidas exclusivamente á rapazada de entre 12 e 30 anos. Esta 26ª edición de Noites Abertas, esta edición de 2025, pois fai que un ano máis sigamos sendo o programa de lección nocturno pois máis antigo do Estado e desde logo cun mérito aínda maior que está organizado, está montado, faise en función de unha maneira colaborativa entre entidades, persoas, asociacións desta cidade, como vos digo, durante os últimos 26 anos. O ano pasado foron preto de 2.600 os mozos que participaron nas diferentes propostas de Noites Abertas. Nesta edición a programación continuará apostando por actividades para todos os públicos. Saídas, actividades deportivas, lúdicas, artesanía, decoración de roupa ou cociña. Como novidade inclúese un xogo de escape que se desenvolverá no cemiterio de San Amaro. Tamén repite no Colexio Froebel a proposta do espazo aberto onde calquera rapaz pode acudir a coñecer xente e socializar. Nesta edición número 26 de Noites Abertas participan máis de 50 entidades que se encargan de organizar o cento de actividades que se desenvolverán en 13 puntos diferentes. A programación comeza este mesmo venres con actividades deportivas, cociña vegetariana, danzas urbanas, tatuaxes ou curtas co móvil.
Vila García collera por segundo ano a proba Copa Galicia de BTT de 3 horas de resistencia. Vaise a celebrar o día 9 de febreiro. Terá lugar no Monte Xabre, na contorna do encoro de Castragudín. A proba, ademais, terá fins solidarios a favor da Asociación Española contra o Cancro. O ano pasado, a Copa superou todas as expectativas en canto a participación, superando os 300 ciclistas, cifra que agardan repetir ou superar nesta edición. O prazo de inscripción xa está aberto. Levan moi poquinho tempo de percorrido como clube. Durante todo este tempo xa realizaron 40.000 probas, 40.000 actividades. Sempre queren dar unha voltiña e complicarse un pouco máis, e cando parece imposible que o sacan adiante, sempre o sacan adiante. Así que felicidades, David, felicidades ao club. E como decía, se a eso sumamos unha causa solidaria como colaborar coa Asociación Española contra o Cancro, pois, dende logo, o paquete xa é totalmente redondo. Tenemos unas expectativas bastante altas. El año pasado fuimos en máxima asistencia, fueron 310 participantes. Normalmente hay 250, lo que esperábamos, pero bueno, fue un éxito rotundo. Este año, pues, queremos volver a hacerlo. El circuito es el mismo, son casi 6 kilómetros, tiene 180 de desnivel, es un circuito que no se moja, como el material de Xabre, el sarso así, entonces no acumula barro. Pois así rematamos. A actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.